Salvete discipuli et discipulae. Imos ver o primeiro dos temas ou das preguntas que temos que preparar para o exame de ABAO, de antiga selectividade, referentes á oratoria romana. A primeira pregunta pode vos aparecer da seguinte maneira: a produción ou obra oratoria de Cicerón, principais discursos de Cicerón ou os discursos de Cicerón. Comezamos. Antes de nada, deberíamos falar, cando comecemos a contestar esta pregunta, primeiramente temos que dicir quen é Cicerón. Cicerón é o máximo, máis importante orador romano, nace no ano 106, morre no ano 43 a.C., vive a etapa final ou a crise da República Romana, época de guerras civís e de enfrontamentos entre as propias familias dirixentes de Roma que van dar lugar a aparición dun novo sistema político que é o Principado ou máis comúnmente chamado, coñecido como o Imperio, a época imperial. Vale? Cicerón está vinculado a Pompeio, que é un dos grandes personaxes desta época, enfrontado en moitas ocasións a César, aínda que finalmente, no final da súa vida, vai se reconciliar con el, cando César precisamente é o home máis importante de Roma, pero esa oposición aos ideais ou ao novo sistema que representaba César é o que lle vai custar a vida a Cicerón, que cando morre César enfróntase en particular a Marco Antonio, que era o segundo de César, e iso é o que lle vai custar finalmente a vida. Vale? Entón, non esquezades facer un pequeno comentario sobre a vida de Cicerón, moi breve, vale? Lembrade tamén que Cicerón é un homo, o que se chama un homo novus, un home novo, é dicir, é o primeiro da súa familia que fai carreira política e que chega ao grao de cónsul, por tanto, o primeiro que entra no Senado. Cicerón ven dunha familia rica ou con moitos medios, pero non era de ordo do grupo senatorial, senón do grupo da clase social anterior aos senadores, que o que se chama a orde ecuestre. Ben, e agora, dito iso, sí que podemos xa ir a contestar a pregunta en concreto. Ben, dicíamos, a obra oratoria de Cicerón está integrada por 58 discursos conservados. Hai máis, pero conservamos 58 discursos. O tema, ou os temas destes discursos, está directamente relacionado coa carreira profesional e política do autor, e, consecuentemente, cos acontecementos que se producen en Roma. Estes discursos pódense clasificar da seguinte maneira. Primeiramente, discursos de natureza privada, que son o resultado do exercicio da abogacía perante os tribunais en defensa normalmente dun particular. Ben, títulos máis salientables. Podedes citar En defensa de Sexto Roscio de Ameria, en latín Pro Roscio Amerino, do ano 80 a.C., non é preciso que citedes o ano, que é un discurso en defensa de Sexto Roscio fronte á acusación de matar a seu pai. Outro discurso moi famoso, un dos máis famosos, é contra Verres, in Verrem, do 70 a.C., que é un conxunto de discursos contra o propretor, gobernador, se queredes así, Verres, gobernador de Sicilia, a instancias da poboación de Sicilia. Cicerón vai acusar a este home de concusión, é dicir, de aproveitarse do seu cargo para cobrar demais, e vai conseguir o exilio deste Verres. En defensa do poeta Arquias, ou se queredes pro poeta Arquias, discurso en defensa do poeta grego Arquías nun preito no que se puña en dúbida o seu dereito de cidadanía romana. Ben, son 3 discursos, debedes citar por lo menos 2, que serían de natureza privada. Hai despois discursos políticos. Son o resultado da actividade política de Cicerón e admiten unha subdivisión en función do público. Temos discursos perante o Senado de Roma, e aquí temos xeica os máis famosos, os máis coñecidos de Cicerón, contra Catilina ou in Catilinam, que é un conxunto de discursos perante o Senado de Roma que Cicerón, como cónsul, fixo para denunciar a conxura de Catilina, un nobre e senador romano que intentaba dar un golpe de Estado. Ben, e tamén, nesta mesma liña, contra Marco Antonio, in Antonium, ou máis coñecido como Filípicas, que é un conxunto de 14 discursos pronunciados perante o Senado tras o asesinato de Xulio César en oposición ao cónsul e colaborador de César, Marco Antonio.
Aquí debedes citar os dous, contra Catilina ou in Catilinan e contra Marco Antonio ou in Antonio. Finalmente non, hai tamén discursos perante as asembleas populares, por exemplo, en favor da lei do tribuno Manilio, pro lege Manilia, discurso perante a asamblea do pobo romano, no que defende que se lle conceda a Gneo Pompeo un mando especial para poder loitar contra os piratas. Ben, finalmente, discursos ante Xulio César xa no final da súa vida. Temos aí en favor de Marcelo ou pro Marcelo, discurso pronunciado perante o Senado a propósito dunha petición de Xulio César para conceder ou non o perdón a Marco Marcelo, contrario a César durante a Guerra Civil, e finalmente en favor do rei de Iotaro, discurso denunciado en defensa do rei de Galacia de Iotaro, acusado perante César de tentar o asasinato deste. Ben, dentro da clasificación retórica tradicional dos discursos en función do público, os discursos de Cicerón poden pertencer ao genus judiciale ou ao genus deliberativum. Que son discursos que pertencen ao genus judiciale? Son aqueles que se pronuncian perante un tribunal coa finalidade de acusar ou defender a unha persoa. Pertencen ao genus deliberativum aqueles que son pronunciados perante unha asamblea co obxectivo de persuadir a esta en favor ou en contra dunha protesta. Por tanto, exemplos, evidentemente, genus judiciale pro Roscio Amerino, genus deliberativum pro lege Manilia. Ben, hai que dicir tamén que os discursos que conservamos de Cicerón non presentan exactamente a mesma forma na que foron pronunciados. Cicerón, despois da pronuncia dun discurso, procedía a un traballo de puimento e corrección para publicar unha versión mellorada do texto. Isto é importante. O que temos nós son as versións revisadas dos discursos que fixo Cicerón. Ben, para a pronuncia dos seus discursos, Cicerón escribía previamente o exordio, o comezo, e a peroración, que ao final, e aquelas partes que considerase, segundo o caso, de especial importancia. En algún caso tamén se podía axudar de notas. Por lo tanto, digamos que el ten as partes máis importantes do discurso tenas escritas, pode tamén axudarse de notas, pero lembrade, isto é importante que no momento da execución do discurso, cando fai o discurso o orador non se acompaña de ningún tipo de soporte, non lee os discursos. Na antigüidade non se lían os discursos, senón que sabe os de memoria e fai o seu discurso de memoria. Vale, dentro das partes do discurso, as partes do discurso son 4, que son exordio ou introdución, narratio ou relación dos feitos, argumentatio ou argumentación en favor ou en contra, e peroración ou conclusión. Os exordios de Cicerón tendían a ser moderados e conciliadores no ton, e a relación dos feitos a ser clara e sinxela. É dicir, os exordios tenden a ser moderados e conciliadores no ton que utiliza, e a relación dos feitos tende a ser clara e sinxela. É dicir, a narratio tende a ser clara e sinxela. Os efectos retóricos máis importantes eran reservados para a conclusión, porque lembrade que a parte final do discurso é a que máis efecto ten sobre o que o é. Por lo tanto, aí digamos que reservaba todos os seus recursos para esa parte. Estilísticamente, Cicerón tenta buscar unha posición intermedia entre as dúas tendencias imperantes na súa época. Na súa época había, digamos, dúas escolas contrapostas. Por unha banda está o aticismo, que propugnaba un estilo libre de excesivos artificios retóricos. Este estilo aticista tomaba como modelo os grandes oradores atenienses do século V e IV a.C., especialmente a un orador chamado Lísias. Pola súa contra, o asianismo, que era a outra escola ou tendencia, propugnaba un estilo caracterizado polos excesivos artificios retóricos e debía o seu nome ao seu lugar de orixe. Asianismo porque viña da provincia de Asia, actual Turquía. Ben, Cicerón foi acusado polos seus detractores de ser asianista, aínda que el rexeita estas acusacións e defende unha posición intermedia entre ambas tendencias. Na práctica, porén, especialmente nos seus primeiros anos, Cicerón tende claramente ao xanismo, se ben xa na madurez busca e consegue unha clara moderación. Ben, rematamos así os contidos que respostarían
a pregunta a produción ou obra oratoria de Cicerón, principais discursos de Cicerón ou os discursos de Cicerón. Por lo tanto, lembrade que tedes que facer unha brevísima referencia a Cicerón, figura histórica, vida moi breve, vinculación en Neo Pompeio, época final da República, época de guerras civís, enfrontado a César, reconcíliase con el ao final da súa vida, e cando morre César vaise enfrontar o sucesor de César, que é Marco Antonio, e por iso vaille custar a vida. Os discursos son, sabedes, conservamos 58, pódense clasificar en discursos de natureza privada, discursos políticos, dentro de discursos políticos perante o Senado de Roma ou perante as asembleas populares, e discursos perante Xulio César. Vale. Debedes citar polo menos un título de cada, vale, un título de cada e dar algunha referencia. Especialmente debedes citar os discursos perante o Senado de Roma, tanto o In Catilinam como In Antonium, porque son dos máis coñecidos ou famosos. Ben, despois, evidentemente, indicade que o xénero que pertence aos discursos de Xulio César pode ser ou ben o xénero xudicial ou ben o xénero deliberativo, o genus judiciale ou genus deliberativum. Dade un exemplo, decide que se diferencian. Un exemplo de discursos que pertencen a cada un destes xéneros. Podedes dicir podedes facer referencia a que dentro das 4 partes do discurso, exordio, narratio, argumentatio e peroratio, Cicerón acumula os recursos retóricos na última parte, e finalmente é importante que fade referencia ao estilo de Cicerón, a esta contraposición entre aticismo e asianismo, o feito de que el debedes facer referencia ao feito de que el a sí mesmo non se considera asianista, pero que sí que era considerado como tal, aínda que ao final da súa vida sí que teve unha clara moderación, e que el considera que el está a medio camiño entre o aticismo e o asianismo, vale? Porque o medio camiño é a virtude, pero esa é a consideración que el mesmo fai da súa propia produción oratoria. Moi ben, rematamos aquí, por lo tanto, a primeira explicación da primeira pregunta referida á oratoria en Roma. Un saúdo a todos e todas.